Son Eladio Rodríguez Sández, profesor do Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes, da Coruña, e tamén o coordinador do equipo de normalización lingüística do centro. Entre os obxectivos que temos é dar coñecer o centro durante o longo do ano, e unha das actividades que facemos é esta. A continuación vamos a gravar un vídeo dunha actividade que realizamos para dar a conocer aos distintos centros da provincia e da rexión. Ola, hoxe vamos a explicar o que é a máquina picadora de carne. En primeiro lugar, unha vez que chega xunto de nós, temos que mirar se veñen todas as pezas, se a tensión que ven é compatible ca que nós temos na instalación. A continuación montamos todas as pezas e despois probamos. Se vemos que funciona correctamente, entón xa damos o visto bueno e podemos quedarnos xa ca máquina para facer as nosas cousas. Esta é unha máquina eléctrica de picar carne, entón temos que cerciorarnos en primeiro lugar que este desconectada para montar todas as pezas e despois funcionar con ela. A carne que chega á máquina picadora ten que vir cortada en tiras nunha bandexa, vanse colocando as tiras en riba da bandexa, vanse metendo por este burato e con este aparato que se chama pisón, que é máis pequena a parte dianteira que a traseira para que non vaya ao fondo e ao tornillo sin fin nos colla o ferro e poidamos causar unha avería na máquina. Entón tamén utilizamos o pisón porque se metemos as mans temos o risco de que o tornillo sin fin nos colla un dedo, entonces podamos ter un accidente bastante grave. Unha vez que temos a carne xa picada, vamos a explicar en primeiro lugar como funciona dita máquina. Aquí ten un interruptor deste lado que pon I verde para inicio de funcionamento, e aquí ten outro de color vermello, roxo, para que en caso de avaría ou queramos apagar a máquina, simplemente presionar e xa nos queda a máquina en off. E aquí temos unha palanquiña, se como podedes ver, que a xiramos e podemos extraer o tubo. O tubo é onde vai metido cada unha das pezas da propia picadora. Está a boca de apriete, que esta parte temos que sempre poñerlle unha man por debaixo para extraela. Despois está o disco perforado, que é para medir o calibre da carne que nos vai a sair, a cuchilla de corte, esta é de simple corte porque só ten un corte, un rebaixo. Aquí ten a cuchilla de doble corte, que sempre hai que metela ca parte máis ancha hacia a máquina, esta parte máis estreita. E despois é o tornillo sin fin. O tornillo sin fin é o que, ao meter a carne aquí é máis ancha, despois vaise estreitando porque xa está picada a través da cuchilla, ou tamén se pode chamar en galego de outro tipo de maneira, por exemplo, pois chamanlle láminas. E dentro do tubo, como podedes ver, aquí hai unha ranura que donde engrana o tornillo sin fin para que non dé voltas ao tonto e poda, digamos, de alguma maneira funcionar a máquina. Entón, cando metamos o tornillo sin fin, temos que asegurarnos de que queda fijo. Se non estuvera, estaría dando voltas e tamén daría voltas todo o equipo e non funcionaría. Cando teñamos todas as pezas feitas, temos que ter en conta que a lámina ou cuchilla ten que estar moi ben afilada. En caso de que a queramos levar para afilar, temos que levar todo o equipo. Entón, para eso, temos que ter dous equipos para funcionar, porque temos que levar un, mentras, pois, podemos utilizar a máquina picadora. Entón, repito, temos que levar o conxunto da cuchilla, disco perforado e cuchilla precorte. Unha vez que a teñamos e a saquemos de cortar, metémolas nun sitio seco, limpiámolas con xampú neutro e guardámolas nun sitio así.
Entón, agora imaginamos que trouxemos a máquina de fábrica e procedemos a montar a ver se están todas as pezas no seu sitio e a poder xa funcionar correctamente. En primeiro lugar, collemos o que é o túnel ou tubo, onde van insertas todas estas pezas. Poñemos con esta ranura, que vai aquí que coincida, para que... normal. Ahora apretamos con esta palanca hacia a nosa dereita para que o tubo quede ben fixado e xa non se mova e xa foxe con ele. A continuación vai o tornillo sin fin. Como vedes, ten aquí esta ranura que encaixaba na parte interna. Introducímolo, non importa da maneira que vaya, porque despois damoslle unha volta ao redor e xa coincide. Damoslle voltas, agora coincidiu. Aí xa non se move, xa non dá voltas. É a primeira peza que temos que colocar. A continuación, como habíamos dito, collemos a cuchilla ou lámina precorte. Como vedes, aquí é máis ancho e aquí é máis estreito. Sempre a parte máis ancha vai hacia o interior da máquina para que a carne entre e colla máis, porque ainda está sin picar. Esta fai o primeiro precorte da carne para deixala suavizada, para que a seguinte cuchilla a corte xa dunha forma que nos ofrezcamos antes según o tipo de cuchilla que fagamos. A continuación vai a cuchilla ou lámina. A cuchilla sempre ten que ir o corte hacia o disco. O disco tamén hai que ter en conta que a parte que vai hacia o interior sempre está máis gastada. Miramos e vemos que esta está máis limpia, esta está máis gastada. Entón, esta parte vai hacia o interior. Pero antes metemos a cuchilla. Temos que ter en conta que ten unha ranura que tamén ten que coincidir con esta ranura que temos aquí. Metemos a cuchilla e a continuación o disco tamén ten unha ranura que ten que coincidir con esta. Introducímola e témola. Despois vai a placa de fijación, que é esta. Entón, esta placa de fijación pode ser máis ancha ou máis estreita, depende de que utilicemos unha cuchilla de simple corte ou dúas cuchillas. Se utilizamos dúas cuchillas ou dúas láminas, entón ten que ser máis corta. Neste caso, como utilizamos precorte a cuchilla, ten que ser estreito. Temos outros que sería, en caso de utilizar unha sola cuchilla, que esta parte tiña que ser o doble para compensar a holgura que deixaría, o oco que deixaría entonces aquí a maquinaria. Colocamos a continuación tamén, tendo en conta a ranura, e depois poñemos a boca de apriete. A boca de apriete temos que facer que coincida coa rosca, pero sempre ao apretala temos que ter unha mão debaixo, o mesmo que o afloxala. Por que? Porque se nos pode caer o chan e despois un simple corte nunha destas ranuras xa non apretaría o suficiente, entonces pois non funcionaría, quedaría holgura e non funcionaría correctamente. Unha vez que está apretada, é suficiente apretar a man ca forza dunha persoa, simplemente apretando, xa queda ben. Que debemos facer? De vez en cuando debemos mirar a ver se está floxa. Damoslle un pequeno apriete e seguimos funcionando igual. Unha vez que rematamos a sesión de picar a carne, como decía antes, sacamos o tubo, limpiamos ben a parte de arriba con xabón neutro e unha esponxa e despois secamos cun pano seco. Sacamos estas todas as pezas e metémolas nunha bandexa como esta, donde teremos agua e xabón neutro, porque isto despois vai estar en contacto ca carne, todas as piezas, e se metemos deterxente eso podemos contaminar a carne, e a carne é un dos elementos que máis se contamina na industria alimentaria. Entón limpamos todo isto, deixámoslo secar unha pieza por pieza. Temos que ter en conta que ten moita grasa, porque a carne ten grasa, entonces temos que, claro, ter moito cuidado de que quede todo ben limpo. Hai que ter en conta unha cousa, aquí dentro vai o motor eléctrico, entonces isto, para limpalo, ten que ser cun paño húmedo, porque se metemos unha mangueira, entrarían polas ranuras agua ao motor e fundiríase o motor, entonces, pois, sería unha avería importante que ademais pois, o costo sería tanto como vale a máquina prácticamente. Entón tamén ten o engrase dentro, é un engrase, o aceite é un aceite alimentario para que podamos utilizar na industria. De todas formas, o aceite non vai estar en contacto cos alimentos, co cual non vamos a ter ningún problema ao respecto. Despois ese engrase hai que miralo cada ano para ver o nivel, hai un tornillo, sacas o tornillo, se ve que o aceite está ao nivel, ben, se non habría que rellenarlo hasta que saíra o aceite por ese nivel e xa quedaría solucionado. Outra cosa importante, unha vez que
a máquina este xa limpa e seca, hai que volvela ao seu envase e deixala ali nun sitio semioscuro para a próxima utilización. Cuidados a ter en conta. En primeiro lugar, pois non meter as mans, pero iso está o pisón, en primeiro lugar, que a carne que este aquí este a que mellor con este precorte é a 2 grados centígrados para que se pique axeitadamente, e despois que non leve osos, nin cortezas, nin piel, importante. E pois a persona que manipula pois debe estar libre de anéis, de collares, pendientes, e levar protección nas mans, uns guantes e un gorro para que non caigan pelos e outras cousas e que a carne este limpia. Entón, debemos ter unha bandexa aparte que sería unha como esta, donde picaríamos a carne con coitelo de distinto forma e tamaño, e despois teremos aquí o afilador de coitelos, para darlle, pues, de vez en cando, pues, os coitelos van perdendo o fío, entón hai que afilados para que a carne quede ben picada. E isto é o que é unha picadora e o seu funcionamento. E moitas grazas.